na ribeira onde se mantiña todo o mundo. Viñan portugueses, viñan daqui os muchachos, que a xente que quedaba sin traballo de Cabral, e todo para a ribeira, todo para a ribeira. Chámome Pepita, pero na ribeira me chamaban Pepita Baldomera, que é o nome de meu pai, e de meu irmán, e de meu sobrinho. Eu os anos que non me acordo os que teño. Eu vou facer 97. E a que hora saían os barcos para a faena? Por regular, ás 5 da tarde, 6, según por onde iban, porque uns iban a un lado e outros iban a outro. Os voos eran de ferro, eran de outra forma, como os parejas igual, pero eran de ferro. Iban por 2 días ou 3 ao mar e viñan traer aquel peixinho fresco. As parejas xa non, xa iban por máis días, por 8 días, e así, xa traían outra clase de peixe, que iban lexos a pescar. As vacas, que eran os mismos barcos da madeira, as vacas, pois iban ao día, salían como os barcos da Casaneta, iban ao día. Vían e arrimábanse ali ao muelle, e botaban un peixe pola noite. E os da collera que enchían a bordo as caixas, e despois subíanas para arriba e arrastabanas para ali para vender. Na lonja, cada había un señor que cantaba como subasa no peixe, tanto iba rebaixando. Depois eles había uns bancos, unhas sillas ao redor de dentro da lonja, e chegara o precio deles tocaban un timbre. Entón paraban e dicía, fulano rematou a tantos, e botaban o barco, e poñíase, arreglábase a pescadillo ao lado, ou poñíamos así en caixas, pero que pesaban despois por kilos, ou remitemos. Entón botaban porque les botaban a pescadilla por lado, o limón por outro. Antes era un traballo enorme. Despois de que limpiaban o barco, as redes sacabanlas e lavábanas, e as poñían a secar, e as que estaban rotas tiñan xa eles empleados cunha agulla de madeira que había, unha agulla de madeira que tiñan, pois cosían o aparello. Facían os palangres e metían os cachos da cabala no anzuelo, así. Entón, naquelas cestas redondas poñían todo o anzuelo arredor. Os cabicheiros eran homes, que chamaban os cabicheiros. Entón, levaban unha carretilla para o almacén do gamo. Quen andaba a comprar iso eran moito as regateiras, as que vendían na plaza era quen remataba moito marisco. E para os hoteles. Ali era plata,
levaban o peixe, unos levaban a cabeza, as patelas do peixe a cabeza, pois poñían nos puestos que tiñan puestos dentro. A sardiña abollaba, os xurelos e todo, viñan as motoras cargadas de xurelo desa así grande de viño. Polo lado, e quitábase a tripa, a garnele a tripa, e lavábase e despois poñíase. E podía comprar calquera que lle dera a gana. Os peixes frescos me encanta. A carioquiña, unha carioca e outro, esas marallocas que había, a panequiña de liñas pequenas, iso era o que máis me gustaba. E a miña nai tamén, así os peixes pequenos. Pero a min e a meu irmán Paco non me gustaba o peixe. E tiñanos que miña nai fritir patatas e costillitas de cabrito. Porque para iso me chamaban señorita mística.